outubro, Día da Ciencia en Galicia. A Real Academia Galega de Ciencias celebra desde 2008 o Día das Ciencias en Galicia, co obxectivo de divulgar a investigación e a ciencia entre a sociedade en xeral e a comunidade educativa en particular. O Día da Ciencia en Galicia celébrase o 8 de outubro, data que conmemora o nacemento de Padre Benito Jerónimo Feijóo Montenegro, promotor indiscutible da ciencia nos seus primeiros momentos, que ademais dá nome ao noso colexio. Os científicos homenaxeados hasta a fecha son Enrique Vidal, Isidro Parga, Cruz Agastegui, Ramón María Aller, Antonio Casares, Benito Feijóo, Luis Iglesias e Ángeles Alvarín. Este ano o homenaxeado é o químico Ignacio Rivas, artífice do despegue da química orgánica en Galicia. Grazas aos seus traballos sobre a obtención de produtos naturais a partir de especies vegetais autóctonas. Autor de 157 publicacións científicas, cofundador e primer presidente do grupo especializado da química orgánica da Real Sociedade Española de Física e Química e creador da Escuela Compostelana de Química de Produtos Naturais de gran prestigio internacional. Os alumnos e alumnas de Ciencia Activa ESO e BAC, para celebrar o Día da Ciencia de Galicia, faremos unha entrada no blog cunha sopa de letras interactiva dos homenaxeados pola Real Academia Galega das Ciencias. En Ciencia Activa do Colexio Padre Feijóo, retomando a nosa actividade, realizando diferentes tarefas, como por exemplo, 4 podcasts, unha entrada no blog da ESO, 2 en BAC, e estamos retomando o noso canal de TV en streaming. E seguiremos traballando en todas as tarefas do proxecto. Non hai mellor forma de celebrar o